cando era neno, as miñas referencias na cociña, como creo que pasaba en casi todas as casas, ¿no? A túa nai, a túa aboa, especialmente a miña aboa, ¿eh? Que ella veía moito cociñar, e gustábame estar na propia cociña mentras ela cociñaba, vendo e tal. Pero un día, na casa, apareceu unha cociña de xoguete. Eu empecé a xogar con ela. Grazas a ese xoguete, o que era un divertimento de neno, convertiuse na miña profesión. Ao final, ser cociñeiro.